Marcelino Gis, filósofo, catedrático e recentemente decano da Facultade de Filosofía da USC. Que lle motivou a presentarse a decano e como afronta este novo cargo? Bueno, pois en primer lugar, eu creo que respondo a unha expectativa da comunidade universitaria da Facultade. E, por outra parte, tamén é certo que os meus compañeros da área de filosofía me animaron a que me presentase, porque, para ser sincero, nas miñas previsións estaba a dedicar o ano 2020 completo a un ano sabático en Estados Unidos e Xapón. E, en cambio, os plans, pois, sabes que cambiaron bastante. Sempre se pode volver a planificar esa marcha, ese ano sabático, non? Cando acabe... Sí, desde logo. A investigación pode recuperarse, pero estou moi mentalizado que, polo menos nos 4 anos, ou no tempo no que dure o mandato, teño que entregarme á xestión para que a facultade poida situarse entre as máis importantes da Universidade de Santiago e entre as facultades de Filosofía de España e de Europa sobranceiras. Rexistrábanse altos índices de abandono da carreira de Filosofía por parte dos alumnos, como ao redor dun 64%. Continúa hacia baixo o número de alumnos. Cal é a situación destes estudios na actualidade? Pois xa hai varios cursos que na Facultade de Filosofía cubrimos as plazas que se ofertan. Nos temos en primeiro números clausus en 65 estudantes e, por lo menos nos últimos 6 anos, cubríronse estas 65 prazas e só descendeu dunha forma apreciable despois da aprobación da LOMCE no ano 2013, na que unha das medidas foi convertir a Historia da Filosofía de segundo de bacharelato en asignatura optativa. Aí experimentamos un baixón, pero agás ese ano, o resto dos anos, con un horizonte de 6-7 anos, sempre se cubriron as prazas. E con respecto á tasa de abandono que comentas, efectivamente, nos temos unha tasa de abandono que se nota, sobre todo, de primeiro a segundo, de en torno ao 26%, pero chamoume moito a atención que na Conferencia Española de Decanos de Filosofía, que se celebrou o pasado mes en Madrid e na que asistín, comentaban os compañeros que a media de abandono nas facultades de Filosofía Española é do 30%, é dicir, que estamos un poquinho por baixo da media. Por que se dá este fenómeno dun abandono de primeiro a segundo? Pois porque hai moitos estudiantes que ou ben non puxeron como primeira opción a titulación ou ben esperaban algo distinto. É un fenómeno que non é compostelán, galego, sino que é de todas as universidades españolas. Incluso, como ves, no noso caso está un poquinho por debaixo da media española. Teñen unhas características especiais estes alumnos? Pois a verdade é que sí. Creo que da facultad un dos aspectos máis positivos e mellores, máis satisfactorios, é o alumnado. É un alumnado moi vocacional, con un pensamento crítico, que lle gusta habitualmente leer, que chegan nos últimos anos cunha nota de corte moi alta, por riba do notable. É dicir, que é un alumnado con un perfil que para un profesor e tamén para un decano, por suposto, é moi satisfactorio. As expectativas laborais son ir hacia a docencia, non? As saídas xenerais, pero cada vez é menor a presencia da filosofía nas ensinanzas medias. Supoño que é algo polo que teñen que loitar, é dicir, porque a filosofía tamén se dé non na universidade só, sino nos anteriores estudos. Como afrontan isto de que a filosofía desaparezca ou este moi pouco na enseñanza media? Bueno, vamos a ver, é unha pregunta que dá pé para comentar varias cousas. En primeiro lugar, nos temos unha presencia relativamente importante no ensino secundario, tanto na ESO como no bachillerato. É certo que a partir do 2013, coa aprobación da LOMCE, a famosa Lei Wert, a Historia da Filosofía pasou a ser asignatura optativa. Pero tamén é certo que aquí en Galicia, xa a partir deste curso, como a comunidade autónoma ten competencias para poder poñer algunha asignatura, como asignatura obligatoria, recuperouse a Historia da Filosofía no Bachillerato de Humanidades
y ciencias sociales. Sería deseable que en todas las especialidades volvese a estar a filosofía como materia troncal. Cando eu tomei posesión do cargo, alá polo mes de outubro, saleu unha nova moi rechamante sobre a que en aquel momento me preguntaron moitos medios de comunicación e é que a Comisión de Educación do Congreso dos Diputados aprobou por unanimidade de todos os partidos políticos que a integran volver a recuperar a historia da filosofía como materia troncal, entendendo que unha formación de un mozo ou dunha moza tiña que ter pois unhas nocións de historia e de historia do pensamento en particular. Que sucedeu? Pois que a legislatura acabou antes do previsto, non foron capaces de aprobar a reforma da LOMCE nunha nova lei educativa, polo tanto, temos esperanzas fundadas en que cando se volva a constituir o Parlamento Español, esta lei orgánica da educación poida modificarse, todos os grupos estaban de acordo e supoño que neste punto seguirán estando de acordo. Pero introducías na túa pregunta outro aspecto que para min é moi importante e tamén non levaba no meu programa electoral, e é que, ademais de ter unha presencia no ensino secundario, debemos aspirar a estar noutros niveles do ensino. En particular, eu mencionaba unha materia sobre a que, bueno, a veces teño impartido cursos e teño animado os meus estudiantes para que se familiaricen con ela e se forman, que é a filosofía para nenos e nenas. Hai un método para ensinar a pensar, ensinar razonamento lógico, ensinar conducta moral, valores morais, a partir dos 3-5 anos, aínda que poida ser increíble, parecer increíble. É fundamental, non? Sí. Enseñar a pensar. Enseñar a pensar. Ou aprender a pensar. Sí, sí, desde logo. E xa che digo, é un método que empezou nos anos 60 nos Estados Unidos, a chamada filosofía para nenos, que está en todos os niveles do ensino, que está en todos os países, e da que se fixeron experiencias piloto en moitos centros educativos públicos e privados, e o resultado é absolutamente espectacular. Por que? Porque estas destrezas para os nenos son de utilidade para todas as materias. Poder reflexionar, poder pensar, poder ler, escribir, é transversal, é de aplicación a todas as materias. E por último, xa che decía que era unha pregunta con moitos perfiles, unha das recentes aprobacións na Facultade de Filosofía na que estivemos traballando varios meses e que por fin está en marcha, é o primeiro programa de prácticas externas para diversificar e lograr que as saídas profesionais non só estén orientadas cara ao ensino, sino tamén cara a institucións e empresas. Algún exemplo? Bueno, pois conveniamos, chegamos a un acordo, por exemplo, co Parlamento de Galicia, coa Oficina do Valedor do Pobo. A valedora, cando chamamos as súas portas e lle presentamos esta opción de prácticas externas dos filósofos, quedou sorprendida, porque estaba feita que estudiantes de Dereito fosen a realizar prácticas analizando as queixas dos cidadáns, vendo o aspecto xurídico das queixas. Pero eu decíalle, estas queixas teñen unha dimensión moral, seguro que responden a un problema social, en algún caso, que non é un problema individual. Bueno, todos esos aspectos poden ser valorados por graduados en filosofía, porque forman parte da hermenéutica, da filosofía moral, etc. Conveníamos con 5 institucións, como experiencia piloto para o curso 18-19, de moi distinto tipo, desde a Fundación Penzol, porque nós tamén dedicamos un espectro importante ao pensamento galego, a Fundación Granel, o Parlamento de Galicia, concretamente empezamos por o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Na facultade estudian varios anos filosofía política, pensamento galego, o pensamento filosófico, etc., e política, ¿no? Tamén. Bueno, a raíz desta pregunta xa me contestou, porque xa iba a preguntar que me dixera para que sirve a filosofía na vida práctica, pero xa vexo que si pode estar en calquera empresa, en calquer sector da nosa sociedade. Bueno, a verdade é que unha das sorpresas que nos levamos en toda esta temporada de 3 ou 4 meses que nos pasamos visitando institucións e empresas é que é moi frecuente atopar licenciados en filosofía. O director da Editorial Galaxia é licenciado en Filosofía da Universidade de Santiago, o director do Centro Galego de Arte Contemporánea
é licenciado en filosofía, non da USC, pero tiña, coñecía a facultade, participar en congresos, en fin, que en sectores moi diversos están presentes, quizáis dunha forma espontánea, porque buscan unha salida laboral, titulados de filosofía. Agora, coas prácticas, queremos introducilos no mundo laboral xa nos últimos dous cursos da carreira. Para que fagan as prácticas, que se vexa esa saída que ten a filosofía, non só de pensar, sino que tamén ten unha parte práctica. Sí, sí, desde logo. Vostede, dentro desta práctica da filosofía, quere recuperar o protagonismo da filosofía no ámbito cultural, social, científico, e abrila, dixo, creo que dixo na súa toma de posesión, abrila á rúa. Como vai a facer isto? Pois a verdade é que, en primeiro lugar, temos unha facultade situada no corazón da cidade. A Facultade de Filosofía é a única que ofrece os títulos de filosofía en todo o sistema universitario galego. E temos a sorte de estar no corazón da cidade de Santiago de Compostela, co cual todos os actos que nos organicemos e teñen un carácter aberto poidan ir dirixidos á sociedade, pois é un convite para que nos coñezan e participen. E por outra parte, xa desde o curso pasado, estamos celebrando a Semana da Filosofía, coincidindo coa data do Día da Filosofía, que se celebra internacionalmente en novembro, e estamos desplazando incluso a filosofía fora de facultade a outros espacios máis heterodoxos, non menos académicos, pois unha cafetería para ter un faladoiro, en fin, espacios públicos que tamén teñen un oco e cabida para o pensamento e a reflexión. A parte da súa faceta universitaria, dirixe o Foro Galicia Milenio, onde se debaten ideas, pensamentos, entre outras moitas actividades. Está satisfeito coa trayectoria e resposta ás iniciativas promovidas dende esta entidade? Bueno, de alguna forma, o Foro Galicia Milenio, que é un foro de pensamento, era tamén unha forma de abrir a filosofía á rúa, porque hai moitas formas de dar a coñecer o pensamento filosófico, e non quero deixar de salientar, precisamente por estar aquí, neste lugar, que xa hai moitos anos, cando se puso en marcha o Correo Galego, eu empecéi cunha serie dedicada á historia da filosofía, no xornal, porque o xornal sabía moi ben Ortega y Gasset, que era fillo tamén de xornalistas, é un medio idóneo para transmitir pensamento filosófico e para transmitir divulgación, sempre que se acerte coa canle, que teñas un xénero que sea atractivo, en fin, que foi unha experiencia tan feliz que logo de aí naceron varios libros que, bueno, divulgaron a filosofía e tamén desde ese punto de vista puxeron en comunicación a filosofía coa praza pública ou coa rúa, como antes decías. Penso que vostede ten un compromiso co galeguismo. Vese reflectido na súa inquedanza por recuperar e estudiar a filósofos e intelectuais galegos, e tamén en tradicións como, por exemplo, seguir camisa de Rosalía o 25 de xullo, e a ofrenda a Rosalía. Que é Galicia? É o galeguismo para vostede? Bueno, Galicia é a nosa raíz, a raíz cultural, e é a forma de estar no mundo. Nos pertenecemos a un mundo que é global, pero temos unha raíz, temos unha personalidade propia, unha lingua, unha cultura, por eso o galeguismo é a nosa forma de estar no mundo. E tiven a sorte, tamén o dixen no acto de toma de posesión, de ter como mestres a figuras senlleiras do galeguismo, xa Inés Lacouto, en primeiro lugar, cando eu era un mozo, incluso, nos meus anos anteriores a ingresar na universidade. Logo, cando ingresei na universidade, a través de Xaime coñecín e tratei moitísimo e visitei moitísimo a Ramón Piñeiro. Ainda non me explico como é posible que me dedicase tantas horas cando era un ningures, un ninguén. Despois, Carlos Baliñas, outro galeguista, pero neste caso, pois xa filósofo. E, en fin, a partir de aí, pois tiven grandes mestres e de todos aprendín que Galicia é a nosa realidade, a nosa raíz, desde a que nos debemos elevar ao universo, a un mundo global, pero ese mundo global
Si non ten personalidades, si non ten raíces, sería, vamos, sería insípido. E o noso mundo e a nosa Galicia non é insípido, ao contrario, sabe, ten sabor. Existe unha filosofía galega? Pois a filosofía toca problemas que son universais e que preocuparon os homens e as mulleres de todos os tempos, pero sí que temos algún problema específico, que en particular, antes mencionaba a Ramón Piñeiro, pois él tratou moito, ademais do tema da linguaxe, que lle preocupou todos os grandes filósofos, o tema da saudade, que é propio da tradición galega e portuguesa. Eu creo que existe unha filosofía feita por persoas que vivimos en Galicia e esa é a marca diferencial que lle damos ao noso cuño personal, ao noso ADN, por ser filósofos que nacemos nesta realidade. E algunha desta filosofía pois naceu incluso escrita en galego. Despois, naturalmente, hai que traducila, porque, como antes comentaba, pois as ideas filosóficas interesan universalmente e sería unha triste gracia ou máis ben unha desgracia escribir un libro e que non se lera, non? Entonces, bueno, moitas destas obras que nacen galegas pois logo se traducen e se leen en moitos países do mundo porque non son sustancialmente distintos os problemas que nos planteamos os homes e as mulleres de Galicia o resto dos homes e das mulleres de Europa e incluso diría porque coñezo bastante ben, por exemplo, América, América do Norte, América do Sur e Oriente, sobre todo o Xapón, que tamén no Oriente os norteamericanos, os anglosaxóns do outro lado do Atlántico e os nosos irmáns latinoamericanos, pois comparten boa parte das nosas preocupacións e, polo tanto, o mundo é moi grande e moi distinto e nos temos unha personalidade propia, pero somos capaces de conectar a nosa forma de pensar coa forma de pensar dos demais. E vostede é un embaixador da filosofía galega polo mundo, polo que me dice, iba a estar xa cun ano sabático, pero marchaba a Xapón e a Estados Unidos. É dicir, tamén é o embaixador do pensamento da filosofía moderna de Galicia polo mundo. Bueno, pois, mentres non perda folgos e ilusión, pois sí que me gustaría seguir viaxando. Quizáis nestos anos do decanato sexan viaxes máis institucionales e menos académicas ou de investigación, pero sí, en efecto, procurei viaxar, formarme en moi distintos países e procurei, sempre que me convidaron, asistir a congresos en calquer lugar do mundo. Bueno, pois xa vamos a ir rematando. Despois de ver así a filosofía en xeral, xa me dixo que o que iba a facer desde o decanato coa facultade, como a iba a incluir na rúa. Entón, temos que decir que vai sacar a filosofía á rúa e vai a sacar as rúas de Santiago. Entón, Santiago é a cidade na que vostede vive, na que reside, e na que traballa, onde está a sede da súa universidade. Unha universidade que cada vez creo que vai a mellor, non? Así podemos decir, non? Ou intentamos que vai a mellor. Entón, como ve a esta cidade de Santiago? Que lle falta? Que lle sobra? Como a ve nestes momentos? Desde o punto de vista universitario, faltaría un poquinho de masa social, porque é unha cidade, decía Vicente Risco, falando de Galicia, que un país pequeno que colle enteiro no corazón. E eu diría o mesmo de Santiago. Santiago é unha cidade pequena que colle enteiro no corazón, pero unha universidade necesitaría un pouquinho de masa social detrás dela. Por exemplo, pois é moi frecuente, antes que falábamos dos Estados Unidos, que a sociedade, as empresas, as fundacións apoyen as súas universidades, porque entenden que moitas veces con recursos públicos é imposible sostelas, e esa masa crítica quizáis o que lle faltaría a Universidade de Santiago de Compostela. Ben é certo que neste caso é unha facultade e unha universidade compostelán, pero no caso da filosofía abrangue toda Galicia, porque non hai máis estudios de filosofía en ninguna outra cidade galega, e en consecuencia, bueno, temos esa pequena ventaxa, non?
Como ve a cidade? Ve que prospera, que está estancada? Pois, bueno, a verdade é que sí que podría estar mellor, claramente. A cidade debería transformarse e aproveitar que unha cidade que mira sempre cara ao universal, o Camiño de Santiago e o fenómeno xacobeo, nos ofrece oportunidades únicas para poñer en valor todo o que é a nosa cidade. E, ás veces, dá a impresión de que non se aproveita todo este potencial na medida do posible. Non? A min os programas que a Xunta de Galicia pon en marcha para a promoción dos Anos Santos, pois me parecen un gran acerto, veno facendo desde o ano 93 cunha enorme eficacia. Creo que a cidade tamén debería facer o propio, aproveitar estas inercias que, por exemplo, o Ano Santo nos ofrece para, bueno, para facer dunha cidade pequena cuantitativamente, enorme, no que se refire á súa proxección. E, por outra parte, a universidade debe ser tamén un valor da cidade, porque aquí están chegando continuamente profesores, científicos, especialistas de moi diversos lugares do mundo que deberían ser embaixadores, pero eso hai que apoyalo, estimulalo, non? E ás veces dá a impresión de que se cadra porque hai tantos congresos e tantos eventos universitarios, xa se ten como cousa normal que non necesita ser apoyada. Pois claro que ten que ser apoyada. Desde a cidade ten que cuidarse todo isto porque somos nosos embaixadores naturales. E por outra parte, se puder engadir outro aspecto que eu encontro moi deficitario, ten que ver co campus universitario que agora chamamos Campus Vida. Foi un campus cando medrou, cando se creou nos anos 60 e nos anos 70, que era modélico en toda España e, bueno, era admiración de España no sentido de que era un campus cuidado, ben axardinado. Agora está moi deteriorado, as súas beiras rúas están mal cuidadas. En fin, a cidade debería preocuparse un poquinho máis tamén de poñer en valor un campus universitario que foi dos máis fermosos das universidades españolas e que debe seguir sendo a pouco que o cuidemos. Non? Que pode seguir sendo. Bueno, Marcelino, pois moitas grazas por acercarnos, chegarnos á filosofía. Non falamos moito de filosofía, non entramos temas, porque, bueno, creo que vámoslo deixar para os teus artigos, para seguir lendo os teus artigos en el Correo Gallego, pero sí, queremos agradecerche que nos chegaras á facultade en sí, que é, sobre todo, a ver si podemos participar da filosofía na rúa. Así sí, que sí. Moitas grazas e moita filosofía. Pois moitas gracias a vos.